Moción presentada polo Grupo Municipal de BNG con data de registro de entrada o 29 de 2015, número 3445. Ten a palabra o representante do BNG para defender. Un tema moi claro. Vou intentar ser breve. Está tan breve que hasta non sei se vale a pena defender depois de oír que non van a cambiar absolutamente nada, por moito que digamos, eu xa non sei que facemos aquí. No, eso non lo dixo, eso non lo dixo. Votar, cobrar a dieta, marchar. Mire, hai algo que tampouco... Dixo textualmente, estou falando eu, por favor, que eu estejo aguantando e o rollo continuamente non interrompo. No, pero eu podo interrumpir. Cada vez que falo, está sempre interrompido. No, pero eu podo interrumpir por... No, pero mire, non vamos a cambiar absolutamente nada. Mire, sí que eu podo interrumpir, porque son o que dirijo a votación a este concepto. Perdón, que yo diga. Entón, é un mal educado, porque nunca chamais interrumpímenes que falaba. Nunca. E cada vez que empeza a falar, usted empeza a interrumpirme. Vale, entón, se usted cree que... Pero mire, usted non interpreta as miñas palabras. No, eu digo que dixo. Eu dixenlle que nós non vamos... Mire, volles a repetir para que lles queden claras. Nosotros non vamos a cambiar... Outra media hora. Non vamos a cambiar absolutamente... Porque grite máis non vai ter máis razón, Porque grite máis non vai ter máis razón. É igual, pode gritar usted o que quere. E vostede falar unha hora seguida, a rovintar as ovellas como dixo un outro día, non vai ter máis razón tamén. Bueno, pois é o seu problema. Se non quere escoitarme, pode salir. Ese é o que lle gustaría. Claro. No, me dá igual, que salga que esteña. Me dá exactamente igual. Me dá exactamente igual que esteña que se vaya. Me dá exactamente igual. Só lle vou a precisar as palabras que dixen, por se non lle quedaron claras. Dixen que nós non vamos a cambiar nada. Nós non vamos a cambiar nada, porque o digan ustedes. Non vamos a cambiar nada, porque o digan ustedes, excepto que nos convenzan. Eso é o que lle dixen, e é o que manteño e é o que vamos a facer. Eso amañou despois. Bien, pois xa o veremos cando repitamos a grabación. Se non é así, pois serei eu que non conto a verdade. A compañeira de foro, o que lle dixo é... Como queda grabado, queda aí, vale? Siga que a súa intervención. Siga que a súa intervención. Bueno, digo que non sei se valerá a pena, porque... Usted sabrá se vale ou non. A ver, xa veremos. O outro día acusounos a nós, a oposición en xeral, e ao BNG en particular, de ser os do non. Eu estuve en facer un reconto rápido, incluso me fui a anterior legislatura, aos meses anteriores, e, dende logo, a oposición votou a favor moitas máis veces das propostas da alcaldía que a alcaldía aceptou as propostas da oposición, que nunca o fixo nos últimos tempos. O sea que, alguén diría que os de non son vostedes e non a oposición. Pero, bueno, é igual. Síganos chamando os de non, que a moitas das propostas que fai, que nos chamamos de non, a mí hasta me parece moi ben. Pero preocuparíame moito que non o fixera, moitísimo, pero moito. Pero, bueno, vamos allá. Esta proposta é moi fácil. É facilísima, e depois do punto anterior, eu creo que ainda se facilita a súa defensa. Aquí, o Partido Popular en Madrid, o Ministerio de Facenda, fixo unha lei que é literalmente, podese cualificar desa forma sin ningún tipo de problema, que é un atraco aos petos das clases populares. É dicir, vamos a regularizar absolutamente todo, teóricamente regularizar as pequenas obras, cando se pinta unha casa, se tapa un pozo, calquer chorrada que se poida facer nunha vivenda, clavarlle 60 euros polo traballo de regularizalo, encima aumentar o valor correspondente e, pois, meterlle o sablazo no IBI o ano seguinte, incluso co agravante que pode ser 4 anos para atrás. Entón, a proposta que facemos é sinxeliña e non ten ningún tipo de confusión. Por unha banda, que instar ou facer o posible ante o Ministerio de Facenda que corrixa ese despropósito que é a norma esa de cobrar 60 euros por varias cuestións a un mismo contribuinte, cuestións menores en moitos casos. Non estamos falando de obras maiores, non estamos falando de cando alguén amplía unha casa, ou fai unha casa, por suposto, algo así, que nós somos os primeiros que pensamos que para ter servizos hai que pagar impostos. Esa é unha realidade. Estamos falando cando son tonterías, cando é, dicíamos un veciño daqui do Outeiro, é que o único que fixen é pintar a casa. Pintar. E cábanme 60 euros, e máis vai vir o ano que ven regularizado. Hai a un parente meu que lle meten veñe 3 expedientes, un por un caseto
donde mete o coche desde hai 40 anos, outro que está xa caído, literalmente caído, e outro que é unha palleira tamén que ninguén, nin os máis vellos, recordan cando se fixo. É dicir, que son auténticas tonterías, non? Ben, en fin, pois por unha banda, que eso que non se pode facer, en todo caso, que se fagan por as cuestións que son obras realmente de entidade. Segundo, que non se poden, por 3 tonterías, meter 3 expedientes distintos e clavarlle 60 euros á xente por cada un deses expedientes, que eu sinto, que é un cualificativo que se me ocurre, é que é un atraco. É atracar aos pobres contribuintes, porque a un millonario importa un pimiento. A unha persoa que cobra 100.000 euros ao ano non lle importa que pagar 180 euros por regularizar as cousas. Pero unha señora que vive dunha pensión de viudez de 600 euros, levanlle por eso mitad do que cobra en todo o mes. Que en moitos casos non van poder comer a fin de mes, comer como é debido, porque teñen que pagar ese tipo de taxas. Insisto, aprobadas, levantando a man os diputados elegidos polo Partido Popular, así, levantan a man así, para votar unha lei para sabrear despois as clases populares con este tipo de leis. É para compensar, ademais, o que lle baixan de impostos aos que cobran moito, os millonarios, as grandes corporacións, etc., a banca, etc. Para compensar o que lle baixan eles, hai que chorizarlle os diñeiro despois ás clases populares. Entón, trata simplemente de poñer un pouco de orden. Insisto, non é eliminar impostos, é poñer orden, é poñer racionalidade, porque impostos hai que pagar. Primeira cuestión. Segunda cuestión. E máis, ademais, agora neste momento en Outeiro, é tan plena actualidade porque coincide o momento que están chegando. Foi casualidade porque esta moción está pensada há moito tempo, presentouse de feito, cando se presentou ainda non chegara nenhuma carta que eu soubera a Outeiro, xa chegaran a Castro, a Begonte, a outros concellos da contorna, pero non chegaran a Outeiro, pero está de plena actualidade. E a xente está despistadísima. Non ten ni idea, nin que facer, nin a que recorrer, nin de que fiarse da información que lle dan, etc. Entón, que o Concello artegue un sistema de información boa para informar a aqueles veciños e veciñas que así o consideren, tanto para explicarlles que é isto e que é o que están pagando, como naqueles casos que é posible legalmente facer algún tipo de delegacións que se fagan. E ao mesmo tempo, e isto enlazo co punto anterior, eu aquí non estou pedindo que se baixen a recaudación municipal por posto do IBI. Eu son o primeiro, ou somos os primeiros, que mantemos que para ter servizos hai que pagar impostos. Pero eu volvo outra vez a usar a expresión que usei antes, a de racionalidade. Entonces, sin baixar os ingresos totais por IBI, tendo en conta que aquí se está dicindo que hai un remanente de 400.000 euros. Eu penso que cando hai remanente, non digo endeudarse, cando hai remanente, cargo se fai mal a xestión que non se poden gastar eses cartos. Pero, bueno, hainos. O xa cosai, aproveitar ese remanente e aproveitar que vai aumentar moito os ingresos polo IBI para, por unha banda, dentro do marxen que ten o Concello para aplicar o IBI, se tome o tramo máis baixo, o máis baixo posible, que legalmente se poida facer, e por outra banda, e pareceme o máis importante de todo, o IBI é un imposto, ainda que necesario, completamente injusto, porque paga por unha vivenda o mismo unha persoa multimillonaria, xa indo ao extremo, ou outra persoa, outra familia que están todos nos seus membros en paro e non teñen un ingreso, pois que se bonifique, se é posible, ou a forma legal correspondente, como que sería a posteriori, que se bonifique ese imposto por aqueles casos máis extremos ou aqueles casos de extrema necesidade, é dicir, familias que están todos os membros en paro, xente que vive cunha pensión mínima, son varios de familia, bueno, que se estableza un baremo obxectivo, completamente obxectivo, e con ese baremo que se bonifica aquela parte do imposto, unha parte ou a totalidade do imposto a esas familias de extrema necesidade. E por último, hai un cuarto punto que é o referido á Igrexa Católica, que eu, falar desto xa que tan absurdo no ano 2015 ter que falar desto, incluso agora aproveitando que fixeron un rexistro masivo de propiedades, unhas que históricamente parece que son de Iglesia, outras que eu máis ben considero que son de uso público, ou foron desde hai décadas ou por decir séculos de uso público, que rexistran como unha propiedade deles, como a propiedade privada da Iglesia Católica, entidade que é privada,
pois cando menos que se inician os trámites oportunos ou se faga aquilo que sexa necesario para que paguen impostos como calquer outra sociedade ou como calquer outro contribuinte da provincia ou do Estado, como temos que fazer todos, que é a nosa obrigación como cidadáns contribuir cos nosos bens, cando podemos, para o que son os servicios públicos. A Iglesia ten moitos bens, pode facelo, o que non hai absolutamente ninguna razón para que non contribuya o que é o mantemento do Estado, o que temos que, insisto, que contribuir todos e todas. Perdón, un segundillo, solo como empecé con un tono demasiado acelerado, mellor, se alguén se siente ofendido ou algo así, era unha cuestión do calor do debate, non é a miña intención molestar a ninguén, sobre todo a nivel persoal, ni moito menos. Son valoracións sempre no estricto ámbito político e non quero que se interprete de ninguna outra forma. Gracias, señor Ferreiro, por esas últimas palabras e non sei se os outros grupos, o SOE quere fazer alguna intervención. Sí, o Partido Socialista xa en anteriores programas xa propuxera a baixada do IBI, tanto en rústica como en urbana. Con respecto ao resto, estamos totalmente de acordo na obrigada a Iglesia de contribuir e tamén da información deste asunto aos veciños. Foro, por favor. Sí, que apoyamos plenamente a moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego. Bien. Nosotros, con respecto a esta moción, vamos a propoñer, se queren, algunhas cousas, se queren modificar. Nosotros estaríamos de acordo cando, como dicen aquí no primeiro punto, no primeiro párrafo, no segundo, cando dicen, cando afecten a alteración das entidades menores nos inmuebles. Eu creo que as menores, claro, de menores ou maiores, a veces haberá que saber cales son, pero é un pouco subjetivo, non é moi objetivo. Neso estaríamos de acordo. Non estaríamos de acordo no segundo, cando o mesmo suxeto pasivo sexa obxecto de diversos expedientes de regularización catastral, de forma que ingrese dunha soa vez a tasa por todos os procesos. Eu non sei se todo o mundo ten a información correctamente, pero un ganadero que teña unha nave de ganado, unha pallera para guardar a erva seca, outra para guardar os tractores e outra para calquera outra cousa, se estén na mesma parcela só pagan unha tasa. Non hai que olvidarse deso, non sei se todo o mundo sabe así correctamente ou non. Se teñen dúas parcelas, evidentemente paga dúas tasas, porque se consideran diferentes. Podríase haber feito de outra maneira, se fixo así no seu momento. Nosotros, en ese caso, en ese punto non estaríamos de acordo. Co Concello colabore cos veciños xa o estamos facendo, polo tanto, en ese aspecto non temos ningún problema. No terceiro punto non estaríamos de acordo, excepto no da Iglesia Católica, no tema, que quede claro, do que son bienes que non son as propias iglesias, que non son os sitios de culto. Ahora, se alguén ten unha casa, se ten unhas fincas, se ten cousas desas, pois sí, que me parece ben. Estou de acordo que pague. Aunque habería que matizar moito sobre estas cousas e ver o que aporta a Iglesia ao Estado e ao Estado á Iglesia. En eso, eu creo que moitas veces hai moita xente que están facendo bastante demagogia. A mellor se fixéramos todas esas contas, igual o Estado lle debe á Iglesia frente ao que lle debe a Iglesia ao Estado. Eu xa sei que algúns, todo o que non lles parece ben ideológicamente, queren liquidalo. Outros somos diferentes. E o que non nos parece ben ideológicamente non nos seguimos e punto. Outros, cando a alguén non lles parece ben, queren liquidalo. Nosotros non somos así, nosotros somos diferentes. E por eso dicía antes que somos previsibles. En moitas cousas somos moi previsibles. Outros non tanto, non? De vez en cando sacan ocurrencias. E isto, pois, eu que me considero unha persona que, de alguma maneira, pois, non sei como chamarme, pero, bueno, creo que me bautizaron, me fixen a primeira comunión, me casei na iglesia, etcétera, etcétera, vou á misa cando podo, cando me coincide, ou cando me vai ben, pero quero decir que non son sumamente practicante, pero tampouco estou nin en contra, nin a favor, nin estou en contra dos ateos, nin estou en contra dos
dos musulmanes, non quero liquidar a naide, quero que todo funcione perfectamente ben e que cada un seña o que queira, sempre cando respeto aos demais e nos respetemos e señamos absolutamente respetuosos. Entonces, eu con isto quero decir, e teño que decir, que eu creo que a Iglesia Católica sí que lle presta un servicio social á sociedade sumamente importante. E eu que nunca fixen esas contas, pero eu creo que cando se fan esas contas seguramente sale de un beneficio importante para a sociedade, para o Estado. O Estado somos toda a sociedade. Entón, desde ese punto de vista, podría hasta ser discutible que aceptáramos o IBI de ningún ben, porque tamén, vamos a ver, hai outras institucións, hai outras ONGs que non pagan o IBI. Ainda creo que non o pagan nin os sindicatos nin os partidos políticos polos seus... Non estou moi seguro, pero creo que é así. Nin os sindicatos nin os partidos políticos polos seus bienes. Creo que tampouco non pagan o IBI, pero eso non estou moi seguro, non quero argumentalo con toda a seguridade porque non o teño moi seguro. Entón, será moi discutible. Desde logo, para nosotros non estamos nada de acordo en que pretenden que paguen un IBI as iglesias, ou calquera... Despois, o resto, non nos importaría aceptalo nunha moción. Evidentemente, se usted quere cambiar a moción nesa dirección que lle estou dicindo, poderíamos votarlle a favor. E se non, tendremos que votarlle en contra. Entón, agora queda a pelota no seu tellado para que usted diga se modifica a moción ou non a modifica. Primeiro, a postura que mantén sobre o que a Iglesia xa é un avance, pero si é un avance, claro, non é un rexeitamento total a que a Iglesia pague por os seus bens. Hai cousas, ainda que non é no Concello de Outeiro, pero no caso do Concello de Lugo, por exemplo, que esteña explotando un aparcamento como é o do seminario da Iglesia Católica. Perdone, que non o quero interrumpir de verdade. De verdade que non o quero interrumpir, pero... Pero ahora dixo de outra maneira. Non, é unha precisión solamente, que se me olvidou decirlle, como lle pasou a usted antes, o que pasa que eu fui un pouco máis lento na resposta. A nosotros nos afectaría pouco este Concello, pero bueno, non ten que ver. Ás veces as cousas, e moitas das cousas que faramos no pleno, dado o vacío de contido que legalmente hai aos plenos dos concellos, das administracións locais, son máis ben marcar líneas políticas ou cuestións de vontades políticas que a cousas concretas que se poden aprobar, porque xa a lei lle dá poucos poderes, e pois aquí o que aprobaron que a súa maioría absoluta no pleno da organización é que isto vale para realmente pouco, a parte de aprobar os orzamentos e alguna cuestión de urbanismo, pero bueno, non é ese discurso. Agradezo cando ese punto, insisto, que parece un pouco absurdo que, por exemplo, a Iglesia Católica non pague por o IBI polo aparcamento do seminario, cando está explotando, incluso económicamente, cara ao público. É unha auténtica aberración, eso non é ideoloxía ni nada. E logo, eu que fui criado, como creo como todos que estamos aquí, dentro da cultura católica, eu sou perfectamente consciente do que significa a Iglesia. Meus pais, meu pai era, a miña mãe sigue sendo unha profunda creyente, é dicir, eu teño todo o respeto do mundo para a xente que é creyente, dos católicos ou de outras religións, pero totalmente, pero iso non quer dicir que por ter unha creencia haxa que acumular bens, como fixo a Iglesia Católica como institución durante séculos, o leva facendo, e incluso había que ver como conseguiu moitos deses bens que daría para falar largo e tendido, non? Pero non é o caso, que hasta podía estar de acordo que as igrexas en sí quedaran exentas dese tipo de impostos, habría que debatir e discutirlo, pero bueno, ora hai outras cousas que non é, sobre todo terrenos que ora registraron e que o axente sempre lembra que foron terrenos públicos, terrenos que foron doados polos veciños, que foron comprados con aportacións veciñais, etcétera, que non parece que teña moito sentido, primeiro que o registren, e que legalmente poden facelo, pero logo despois que encima non paguen impostos sobre eso. Vale, eso por unha banda. A proposta que nos fai, a ver, eu de verdade que non gustaría poder aceptar, pero que hai un punto, sobre todo un punto, e sabe que xo dixen outra vez, no outro lado, que me parece algo para mí irrenunciable, que é aquelo de que as familias que teñen problemas económicos, que literalmente serán poucas, o mellor é que estas son poucas, que é posible, esperemos polo ben de todos que señan poucas, pero que teñen problemas económicos para chegar a fin de mes, que teñan que pagar un IBI exactamente igual que a familia a casa do lado, que teñen un nivel económico solvente, etcétera, pareceme que non
iso non podemos sacalo, porque incluso iría contra as nosas propostas programáticas, que, por exemplo, non pagar o mesmo IVA a primeira vivenda que a segunda, terceira, cuarta, Se me deixa interrumpirlo, voulle dar unha... Ahora non me está interrumpindo, estamos falando. Voulle dar unha información especial que ao mellor lle vale para que usted acepte isto. Que non sei se terá, ao mellor non a ten. Debería ter, pero ao mellor non a ten. Como é novo aquí, igual non a ten. Aquí xa é esencioso, aprobada desde fai tempo. Xa ten esa información, non? Non a teño xa ten, non teño nada que decir. Concreta, pero sigo. E logo hai un segundo punto que me falaba de cando un suxeto pasivo lle chegan varias cartas, eu aí é que, home, eu non manexo a norma, non son xurista, etc. Pero, non a min personalmente, pero a minha familia chegaronlle da mesma parcela 3 cartitas como 3 horas e para pagar 180 euros unha calle esquite. É unha única parcela e unha única vivenda, unha única casa, etc. Iso garantizo con toda a seguridade. Unha única parcela está pequena, a base está pequena. Iso con toda a seguridade, 180 euros. E teño máis casos, no caso do Ayuntamiento de Begonte, que tamén vin con claridade, porque, como non sabe, nací en Begonte, que tamén son varias cartas de unha única parcela, sin igual a dúbidas, e cada unha leva a súa tasa asociada de 60 euros. Eso tiña a plena seguridade de que é así, e non ten, de que é a única parcela, garantizo eu, que non ten dúbida. E que chegaron 3 cartas da mesma parcela, tamén lle garantizo eu que é así. Non será legal, pero seré así. Ou podrás alegar, non digo que non, pero ser así, están chegando de forma masiva. Non é un caso nin dous, non son casos puntuais, son casos masivos, co cal, vamos, iso non se pode retirar. E as exencións, non dudo de que existan, pero estou convencido que se hai unha familia que ten unha casa, unha señora, poñer un caso, que cobra a pensión mínima, que son 604 euros, aí, máis coñezo algún caso, que pagan 250 euros de IBI, perfectamente, porque se ten unha casa dunha dimensión determinadas e non están exentas de IBI, non están exentas, porque pagan religiosamente todos os anos. Eu dice a palabra religiosamente. O cal ese apartado non podemos, no resto ainda podíamos negociarlo, pero o apartado ese non estamos dispostos a retirarlo, porque creo que non tiña así ninguna cousa máis, así dicir, prometo. Realmente, nosotros lle dábamos esa posibilidad porque, podían, pois, vou insistir, cando afecten alteracións moi mínimas, eu creo que xa non o fan, pero non quere decir que non haxe errores, e evidentemente para iso están as alegacións, e pode habelos. Entón, en casos moi mínimos, como eu en algún caso, pois a un pozo de auga de 1 metro cuadrado, pois eu entendo que iso non teñen que poñelo. E creo que non o poñen, e deberíase reclamar. Claro, cando a veces na legislación non se clarifica o suficiente, cando as cousas son subjetivas a veces son un pouco difíciles de... e despois depende a veces das persoas que se interpreten. Dicía que deberíase reclamar, pero que eso non vale. Non vale, porque a experiencia di que, inda que se poida gaxa dereito á reclamación, o feito de que veñan ese tipo de cartas ou ese tipo de taxas, un altísimo porcentaxe de poboación inda caixa dereito a reclamar e ganar a reclamación non vai a reclamar. O cal, o Estado, neste caso, o Ministerio de Facenda, o Catastro, vai recaudar ese diñeiro. E aquí agrávase a circunstancia de, claro, 60 euros teóricamente o que cobra a empresa privada que fai ese traballo. E a empresa privada que vai a cobrar é o que lle interesa. A empresa privada non lle interesa o beneficio nin do Concello, nin do Catastro, nin, sobre todo, dos usuarios, dos contribuintes. O que vai a cobrar os 60 euros, é claro, pongas que pode, incluso, polo que estou oindo, legalmente é discutible que poden poñer, eu alegro-me do oiro porque me cae incluso cerca, non? Alegro-me do oiro que non poden, ou que se poden recurrir as tasas se van varias nunha única parcela. Pero está sendo, de verdade, ustedes teñen que saber como a mí, están vindo de forma masiva. Non é un caso, nin 2, nin 3, nin 4, é que a todo o mundo, eu hasta en Outeiro de Rei, creo que non viga ningún, sí, un caso, de que cheguei unha sola. O resto sempre chega, a todos chega máis que a un. E son parcelas, hasta onde eu sei, algúnas seguro, pero creo que a maioría son unha única parcela. O sea, non vale dicir, non, que se pode recurrir, non, porque a xente non vai recurrir, non o vai facer. E sabémoslo perfectamente que é así. Por eso, non é tampouco por interrumpilo, pero é que hai que ter en conta eso. Nós, os que levamos anos na administración, temos experiencia neso, cousas que son básicas,
lóxicas que só presentar un papel, ao final un alto porcentaxe non fai. Entonces, ao final vais a recaudar ese dinheiro. Sabe que non me molesta a interrupción nin siquiera que este utilizou outro turno máis dos que lle tocaba. Non, pero non é o eso me molesta. Agora estamos nun plano de diálogo, agora estamos nun plano de argumentar. Eu sempre estou no mesmo plano, que pasa que pretendo ser serio. Sempre estou no mesmo plano. Eu non... volvo a insistir, se usted fala moi alto a min, obrígame que fale máis alto para que me oiga, senón non é por outra cousa. Eu non me vou a cabrear con usted personalmente, espero non o facer nunca, vaya. Porque me parece, nin con usted nin con naide, porque me parece que non é a miña... Pero argumentando sobre o tema, pois claro, se chegan de forma masiva, e evidentemente hai miles e miles de cartas que salen do catastro, pero moitos miles de cartas para moitos concellos, eso demostra que é máis fácil que haxe algún error. Vaya, se a mí me encargaran facer miles e miles de valoracións, pois, desde logo, eu non sería capaz de decir que non me vou equivocar en ninguna. Entonces, para eso están as reclamacións. Entonces, eu creo que deben facelas, está ben que as fagan, e nosotros que nos pidan asesoramento, pois trataremos de darlo para que axudarlle a colaborar con eles. Eu volvo a insistir, a mí parece que esas entidades moi pequeniñas non deberían de terse en conta. Eu volvo a insistir, as cartas, o estar nunha parcela, e non digo que usted teña equivocado ou acertado, que non o sei, se está referindo a algo concreto, pois usted sabrá. Pero é que unha parcela a veces non é unha configuración incluso cerrada. Unha configuración incluso cerrada pode ter máis unha parcela, porque así a ten o seu propietario no catastro. Ahora, eu a información que teño directa desde a gerencia de catastro é que unha tasa por urbano e outra tasa por rústico. Por parcela non pode haber máis. E nunha parcela pode haber cousas de urbano, como son as casas, como son os garaxes, como pode ser unha pista polideportiva, como pode ser unha piscina, e pode haber naves agrícolas, pacheiras, alpendres, chamémoslle como queiramos. E haxe os que haxe, por cada unha das dúas tipos de... solo debe haber unha tasa. Por cada unha delas solo debe haber unha tasa. Eu, hasta ahora, non vi ninguna que non fora así, pero non as vin todas, evidentemente. Nin vin moitísimas, siquiera, vin algunhas. En todos os casos que vin, pois eran así. E ao mellor quen ten unha parcela do outro lado, unha alpendre ou unha fosa de Porín ou outra cousa xa de unha certa entidade, pois sí que lle poñen outra tasa. Pero dentro da mesma parcela, eu vin xente con moitos metros de edificación agrícola, unha tasa. E outro polo que tuvera na súa casa. De acordo? Entonces, non sei, se non é así, eu creo que deben reclamar. Esa información eu teño directamente da gerencia do catastro. Entonces, eu digolle da gerencia, do gerente do catastro, para ser exactos. Eliminen as herencias, porque hai moitas fincas que no catastro aparecen con 12 herederos. Non, eu creo que ainda non por eso. O que pode suceder, e sucede algunha vez, e a veces ni siquiera o propietario está enterado, de que ten unha parcela cerrada, a súa chousa, ou sei como lle chame, e ali ten máis dunha parcela. Polo que fora, porque no seu momento no catastro non a corregiu, non a cambiou, ya comprou alguén e a comprou e non foi ao catastro a poñela, e ni siquiera se está dando conta de que ten máis dunha parcela, e ten máis dunha parcela. Podese dar ese caso ou non, non o sei. Eu digo o que vin, as que vin eu hasta agora foron así, e a información desde a propia gerencia do catastro é así. E vamos a seguir cos puntos. O Concello colaborará cos veciños, xa o ven facendo desde o primeiro momento. Ustedes nos piden que fagamos unha modificación de ordenanza para baixar o IVA. Pois, se viramos que eso fora bon, pois xa o teríamos feito. Xa o fixamos o ano pasado. Xa o ano pasado baixamos do 6 ao 5. Eu ainda vin onte na prensa, ademais coincidimos moi ben, que un concello que gobernaron ustedes hasta fai poucos días e que agora gobernan outros dos que aquí nos acaban de decir o mismo, nos acaban de pedir a baixada, pois en Urbano ten o 6,5. O PP pedía que lle baixaran o 5,5, o sea, medio punto máis que temos nós, e decían que non se podía baixar porque se perdía unha recaudación moi importante. Eu pidois algo de coherencia. A min son o primeiro que me gustaría baixar os impostos, me gustaría moitísimo. E ao mellor se de outras administracións onde ustedes poden colaborar intensamente para que teñamos máis ingresos,
pois seguramente eso nos pode permitir de cara ao futuro que as contas do Concello se poidan cadrar con menos impostos aos ciudadanos. Ojalá seña así. Eu estaría encantado. En algún caso xa o puderon facer e non o fixaron, no pouco tempo que levan. Algo xa puderon facer, algo xa puderon aliviar as contas do Concello, de todos os concellos. Entonces, teñan en conta esas cousas, porque nosotros, pues evidentemente non lles cobramos os impuestos aos ciudadanos porque un día nos levantemos con ganas de que paguen máis, non. Simplemente temos que cubrir os servicios, temos que dar uns servicios, prestar uns servicios adecuados e ustedes non se preocupen que o diñeiro que temos nosotros máis ou menos subimos ejecutando. Pois haberá uns anos que por unhas previsións e ao mellor en algún momento lle conto hasta porque fomos aforrando diñeiro, porque tiñamos algunha inversión que tiñamos que facer e agora ao mellor igual non temos que dedicarlle todo ao presupuesto do Concello, pero desde logo non foi gracias a outras forzas políticas e ao mellor gracias a eso, pois ese diñeiro agora vamos poder dedicar a outra cousa, pero temos que ser cautos sempre, porque temos que priorizar. Entón, con respecto á baixada do tipo, non podemos. Non podemos nin debemos, porque eso levaría consigo unha rebaixa de servicios. As bonificacións están diseñadas, onde hai unhas bonificacións importantes, onde están aprobadas xa desde fai, ademais, xa bastante tempo. Teño aquí a fecha de cando se aprobaron, xa no 2013, e se bonifica, vamos a ver, as viviendas que constituían a residencia habitual de familias numerosas gozarán dunha bonificación na cuota íntegra do imposto de acordo cas seguintes categorías. Xeral bonificación, 50%, para aqueles suxetos pasivos titulares de familias numerosas con 3 ou 4 fillos, ou que tendo 2 fillos, un deles teña un grado de minusvalía do 66%. Esa é unha bonificación importante. Especial bonificación do 75% para aqueles suxetos pasivos titulares de familias numerosas de máis de 4 fillos. Vou dicir unha cousa, non estuvemos esperando para ahora, xa o fixamos cando a crisis se notou con máis profundidade e con máis virulencia nas familias. E despois todavía hai cousas que na población varían con certa frecuencia, e ojalá varíen para ben con moitísima frecuencia e moi rápido, pois que poden ser algunhas familias que se queden sin traballo, que teñen unha situación moi precaria nun momento determinado. E nosotros por eso sempre estamos abertos cos servizos sociales a poder facer calquer tratamento de emergencia para axudarlle a pagar a calquera, un recibo de luz, un IBI, calquer tipo de cousas que non nos leve a unha situación insostenible, digamos. Pero, evidentemente, cos criterios técnicos dos servizos sociales para que en un caso deses se poida establecer, porque evidentemente isto é un pouco máis difícil de ter en conta, porque a variación en eses tipos de cousas dunha familia pode variar moito dun ano para outro ou pode variar incluso dentro dun ano. Incluso dentro dun ano pode haber unha variación grande. Cando hai outro tipo de variacións, que se alguén ten fillos con minusvalías ou ten unha familia numerosa, pois evidentemente eso se estende ao largo do tempo e non ten que estar variando constantemente. Entón, nosotros, calquer outro tipo de axudas, por outra parte, os trataremos, os vimos facendo dos servicios sociales, e así o seguiremos facendo para que calquera familia que esteña en situación de emergencia, evidentemente, non teña un problema de embargo da súa casa, ou non teña un problema de non pagar a energía eléctrica que lla corten, etcétera, etcétera, de cousas absolutamente básicas como poden ser calquera desas dúas cousas. Ou como establecemos unhas variacións para calquera outro tipo de cousas que, pois eu que sei, axudas a libros, etcétera, etcétera, que vimos facer ao largo do tempo para as familias con menos capacidades económicas, a pesar de que en algúns casos incluso teñen axudas de outras administracións. Por lo tanto, se usted quere, despois do que lle acabo de decir agora, que me deixou explicar ben, porque xa me dixo que as conocía, as bonificacións que había, e agora lle puntualicei algunha cousa máis. Se despois de todo eso, usted quere que nós lle votemos a moción a favor, usted en este momento, aunque só ten 2 concejales neste pleno, ten a posibilidade de que ter a maioría absoluta para sacar adiante esta moción. Usted verá, queda na súa mão.
Non utilizo outro turno de intervención, díganme se a cambia ou non a cambia, ou se a quere cambiar, pois xa sabe como a pode cambiar, e se a quere manter, pois temos que pasar a votar. Non acepto a proposta porque non é suficiente para nada. O que pretende a regulamentación de CAI non é suficiente, nin ten moito que ver co que pretende a moción. Pois vamos pasar a votar. Votos a favor da moción? Non coacción os compañeros que non queren votar a favor, que xa non... Non, xa non é a primeira vez. Non, pero estou eu desde aquí, que estou na súa esquina. E xa vin en outros sitios que a veces non votan, xa porque está na mesma línea, no mesmo sentido. Votos en contra.